Bueno, pues, o meu nombre é Jennifer, traballo nunha residencia de maiores, aínda que tamén son graduada en Administración e Dirección de Empresas, pois pues, tamén decidí pois, pues, facerme técnico en atención sociosanitario. Cando estaba rematando a carreira, pois pues, como tamén había que traballar, pois pues, empecé en axuda a domicilio, e, bueno, pois, pues, vin que era unha cousa que me gustaba, e, o trato pois, pues, coas persoas maiores, entón pois, pues, decidí tamén pois, pues, tomar a miña formación por ese lado, porque é outra salida laboral. Están pues, eh, asustados, pero bueno, como ali están como na no súa, nunha burbulla, pois realmente eles ali mmm, sí que como que se evaden da realidade que hai fora e por momentos olvídanse pois, de que fora hai un virus e de que fora hai algo que nos está afectando a todos. Uh -huh. Pois, sobre todo a escolita activa, temos que ter moita empatía con eles, falar con eles, que nos conten pois, as súas vivenzas, uh -huh. que nos conten como se sinten, porque bueno, as súas familias, obviamente, pola situación, pois, cada vez poden ir menos a, a visitálos. Uh -huh. Esperemos que co tempo... Pois xa poidan ter máis visitas. Uh -huh. Primeiramente, temos que pois, tomar todas as precaucións que, que, que se establecen, todos os protocolos establecidos. E, despois con eles, pois a parte de, das horas das comidas, do aseo, e, e respetando as súas siestas, bueno, respetar tamén o que queira cada un, pois intentamos facer actividades, telos, bueno, pois telos entretidos. No caso das residencias, sí si que se nota que predomina moito a muller. Quizáis eh, as mulleres eh, maiores no costalle máis, que un chico xoven, ou, bueno, non xoven, pero cun, cun chico, pois, que xa sé, por exemplo, non? Sí. En cambio, no caso dos homes, creo que é, máis indiferente. Unha persoa, un home maior non, non ten tanto reparo. Claro. Pero, bueno, sí que é certo que cada vez está habendo máis presencia de homes. De feito, hai en algunhas residencias que, a veces, se non teñen ningún home, é o perfil que buscan. Claro porque realmente costa máis. En concreto, pois, quizás ninguna, pero porque eu vivo, pois, a vida día a día e vou meu mesmo facendo o meu propio referente. Uh -huh. Intento ser eso eu mesma e o que conseguir as cousas polos meus propios medios e méritos. Uh -huh.